Hoxe é un día ben bonito para nós porque nos visitan compañeros e compañeiras da casa. E para nós sempre é algo, nos gusta que nos visite todo o mundo, pero para nós sempre é algo moi especial. E aparte algo moi, eu creo que é moi importante para, iba a decir para a Televisión de Galicia, para vostedes. Ao final son esos que sodes a Televisión de Galicia, que son os que nos informan cada día, os que nos informan cada día do que pasa onde estamos nós, onde vivimos nós, onde traballamos nós, aquí en Galicia. É un placer recibir hoxe no plató de Land Rover, poder dicir que veñen a pasalo ben, a pintar a mona, os compañeiros e as compañeiras de Informativos, Pablo, David e Almudena. Por la mañana café, por la tarde ron, ya estamos en la calle, sabe tu balcón. Por la mañana café, por la tarde ron, ya estamos en la calle, sale tu balcón. Por la mañana café, por la tarde ron, ya estamos en la calle, sale tu balcón. Que tal, como estades? Benvidos. Público soberano. Oye, dixeno antes e dixeno completamente en serio, A min, quero dicir, me gusta que veña todo o mundo aquí, pero me fai ilusión cando veñen os compañeros e compañeiras de aquí, que somos os que, iba a dicir, sufrimos. Bueno, de alguma maneira, non? Nos máis ilusión, Estamos aí, e ademais con aplauso, todos os días. Que non estamos afeitos, Pouca broma ao público, pouca broma ao aplauso, Vale, sí, Pouca broma, pouca broma. Ademais, estas cousas Non hai. non estamos afeitos. Non hai nos informativos todos andará, Dos aplausos. Público. Aplausos ou apupos, igual, depende. Depende do que contemos. Pero ti imagínate que estás nos bons días ou no telexornal e das unha noticia e se te aplaude ou de Claro. Según. Ahora vería moitas de Bueno, Pablo, acabas de chegar. Tú, a que hora acabaste ti hoxe? 21 a 23, acabamos o telexornal Serán, teletransporteime ata aquí e listo. Hai pouco máis dunha hora. Sí, de feito, o meu reto é sair máis na tele que Eva Iglesias. Perdón? Máis que Eva Iglesias. Eu quero sair máis na tele que Eva Iglesias. Bueno, xa. Hoxe telexornal Serán, despois Land Rover. E darlle xa. É o que veña. Telexornal É o xa que de veña, madrugada o que e veña darlle despois. todo. É que veña bons días. Ti acabache antes. No. Despois vai dela. A Almudena pode non ver, xa o saberán, pero hai xente que igual no madrugada. En nada. No vos días, bueno, en nada, no. A que hora empezas? Casi. A que hora é? Entro a 6:30. No, no. Bueno, O programa empeza a 6:30, no. ás 8, pero entro a 6:30. Tú entras a traballar a 6:30 Claro. e para eso estudiache unha carreira. Para entrar a traballar a 6:30. 6:30, a partir tes familia, non? Teño. Tes xente que atender. Teño dos neno e unha nena. E canto ten o pequeno? Que o maior acaba de cumprir 9, a pequena ten 7. Wow. E a esa hora, a 6 da mañá, non hai... Esa hora alguna vez se levantan, Vale. E acabas tú a que hora acabas? Eu acabo de directo de 8 a 11 e logo as 2. Acabas ás 11 e ás 10:30 estás na casa. Acabo as 11 de na casa. Bueno, No. logo o café. Vale. O café, Vale. importante. David, tú traballas o fin de semana? Fin de No semana. telexornal Tú pola semana non fas nada de nada. David É un vividor, máis. No, perdona, É un vividor. Digo a verdade, sí ou non? Eu son un vividor, sí. No, un vividor, máis. Non te vou dicir outra cousa. Pero, non sei. No, Non pero sei se fas algo pola semana. Gústame a veces dicir, que vou facer? Teño tanto tempo que digo, non sei que vou facer. Estou ali na cama e digo, O sea, para que me vou erguer? Pablo, eles fan pola semana. Pablo e Almudena. Ti fas fin de semana. E cobra o mismo o do fin de semana que o da semana. E había que me dicir que estaba grabado, O sea, que xa nin iba, había que me dicir que estaba grabado, que xa nin na fin de semana nin iba. Que pasa? Que tú non podes salir nin un venres nin un sábado. Non, aí hai que... Pero bueno, xa ves que teño días de sobra para sair, Bueno, pero pola semana non hai o mismo... Xa, bueno, o ambiente... Quen anda pola semana e un martes tomando Cuba Libres? Eso, por favor, non? Vale, que quería facer eu? Quería falar dun tema que vostedes xa seguramente conocen, que normalmente a xente de informativos, normalmente,
vades lendo que vos van poñendo porque non vos podes acordar de todo. Normalmente tamén. Normalmente, digo. Sí, sí. Pasoulle unha vez ao noso compañeiro Carlos Amado, creo que temos as imaxes, o noso compañeiro Carlos Amado, alguén lle deu o botón, apagoulle as letras. As bandas de lobo aumentaron case un 10% en Galicia, segundo o último censo do Ministerio de Transición Ecolóxica. Na actualidade, hai 330 e pico Creo que a nosa compañeira Ana entrou aí a axudar. No, botalle un vistazo. Está ben. Isto de cando será isto? Isto é de hai meses, poucos meses. Claro, hai pouco. De antes do verán. Un bico Ana, Digo que é a mellor. Ana Lenz. É maravillosa como fixo. É unha morana. Maravilla. Isto Fixo case viral, ela, Case viral por este vídeo. No, isto pode pasar. Foi Entón, eu quería facer unha cousa, que é... non sei se fora deixademe o pero aquí micro, sí. deixademe o micro. Nós collimos un trozo, unha noticia que deche ti, Pablo, hoxe. Está ben contada, Sí, unha noticia que deche hoxe a 9 da noite. E vou coller unha persoa do público e vamos a poñer aí que a lea, como a liche ti, bueno, como a liche ti, non, Si queres me quitar o No, traballo. para que a xente vexa o difícil que é. Unha persona que non teña moito conocimiento, por exemplo, que sea unha persona... Ven por aquí. Tú, no. Espera, unha cousa, como te chamas? Iago. Entonces tú, dado un plano general de Iago, entonces tú, cando vas ao gimnasio, como vas? Para día... Se ves a televisión así, Sí, que... Como vos, a que te refieres? estás fuerte como o vinagre. No, Iago. no, Ven conmigo, Iago, ven por aquí, Iago, mira. Mira, aí está, ¿no? Mira, aí ves as letras, ¿no? Sí. Isto é o que fixo Pablo hoxe ás 9 da noite en directo, cuidado, que isto tamén hai que recalcalo, porque se fora grabado repites, pero isto é en directo. Entonces, teóricamente é fácil, tú ponte aquí máis centrado, Tú ves ben desde aí, ¿no? Sí. Vale, bien, entonces... E se non ves ben da igual, Aí, a cámara aí non se move a cámara. Pero as letras mayúsculas, eso non tens que dicir, ou se? No, as letras mayúsculas, digamos que é como o título do libro, e tens que empezar por eras unha vez. Empecen por as minúsculas, ¿no? As minúsculas, vale. As mayúsculas Conoces as minúsculas das mayúsculas? Sí, algo así. Hai mayúsculas, minúsculas e esdrúxulas. Son as tres que hai. Vale. Entón, tú arrancas, despois de que pon mercado portugués, aí entrarías ti. Intenta dicir o máis que, non sei que dicir, o máis... Aséptico. Ou intenta, aí ve a historia, intenta comunicar. Claro, non ler, simplemente comunicar, transmitir. Porque antes a xente dos informativos pode ser, pode ser que se lle dixera que o fixeran como moi neutro, como sin sentimento ningún. Antes, digo, Eu iría asegurar, quero dicir, respecta todas as letras que vexas, e despois xa, cando gañes familiaridade, Venga, o estás seguinte. preparado, Iago? Pois, preparado, listo? Dentro, Iago. Que hai unha... Espera, que hai unha banda. Ostras, vale. Dale, Iago. Galicia promociona estas ideas a súa... Espera un pouco, acércate, vente un pouco máis. Non, porque non... Claro, non se lee todo igual. Non é igual unha noticia que fala do pan que un señor que atropellaron en Ponferrada. Non se debería. No. Non se debería. Claro, vale. Vamos alá. Galicia promociona estes días a súa gastronomía en Portugal a través das tapas. Entran colas... No, entran colas, é que entra un vídeo, non? Eso é que entra un vídeo, non? Claro. Iso é que entra Imaxes, vale, imaxes. Pero él sigue lendo, É que entran colas parece outra cousa, entran colas. Pero tes que Entran seguir colas, lendo, berzas, entran... Non é horario. Sigue na seguinte. 7 chefs da comunidade elaboran as súas propostas no céntrico mercado de Bolajó da cidade de Oporto. Sí. Son as tapas que foron elixidas na última edición do certame 7 cidades, 7 sabores, organizado pola Xunta de Galicia. A iniciativa ten A como... cousa que, claro, ele é a primeira vez que o lee, vos xa o lestes antes. Digamos. Como que non? No, a veces no da Eu tempo. teño 3 horas de informativo. 3 horas de informativo. Claro. Bueno, complicado Non ler che dá todo tempo. antes. Hai moito que non lesa. Vale. Sigue. A iniciativa ten como objetivo promover o turismo en a gastronomía. Iago, tú en que traballas? Yo de mantenimiento. En mantenimiento, pero mantenimiento. O sea, non... Manterse
Sigues, mantén. Ven aquí, Pablo. Perdona, ya un momento. Agora este como fixeros ou non? A ver, sigue por onde estaba. A ver, o que pasa que él era a primeira vez que as Pero lía... faino con chulería, veña, mete. Con chulería, veña. Galicia promociona estes días a súa gastronomía en Portugal a través das tapas. 7 chefs da comunidade elaboran as súas propostas no centro e mercado de Bollao, na cidade do Porto. Son as tapas que foron elixidas na última edición do certame 7 cidades, 7 sabores, organizado pola Xunta de Galicia. A iniciativa ten como objetivo promover o turismo enogastronómico entre o mercado portugués e atraer visitantes do país veciño este outono. Gracias, Iago. Gracias. ¡Oh, vaya chulería! Vamos a llegar, bien por aquí, vamos. ¡Qué bueno! É que ven fresco ainda, ven fresco da hora. Estou quente. Algo de chulería tamén hai que meterlle, non? Bueno, quedoulle fantástico, Digo, algo, no, algo quedoulle ben. Quedoulle moi ben, sí.